Vou falar do PP de BNG, que é unha cousa que creei eu no Twitter para falar de como o PP e o BNG en Galicia e nalgún momento comezaron a bailar o mesmo baile e a facer algo que Bourdieu chamaría un, un campo morto. Facer da política un campo morto, en vez de facer política. Así que isto que vou dicir non é unha verdade absoluta. Eu levo moitos anos, desde o 2022 ou así, observando todo este fenómeno queer, non? Como se desdibuxa o feminismo, e todo isto. En Galicia isto foi da man do BNG. O BNG virouse moito a iso. E fun teño moitas horas, hai moitas horas de pensamento detrás disto, de ler noticias e tamén de buscar para atrás, non? E sobre todo no último ano fixen isto que diría Hannah Arendt. E a historia enténdese en retrospectiva. Daquela vou coa análise. Como pasou isto? As cousas principais. Pode ser que me engañen pequenos datos, xa o digo, isto non é unha tese que... O que vou. No ano 2014, en España, Galicia é pioneira no que sería unha lei trans. A primeira lei de España que ademais recoñece, nomea e trata as persoas trans, non, como algo aí específico, é a galega no 2014. Para a elaboración desta lei, o PP reuniuse con Arelas. É dicir, o PP poderíamos dicir que fixo o que hai que facer. Eu non sei o que lle dixo Arelas, pero seguramente lle transmitiu que isto noutros países estaba funcionando así. E o PP respondeu. E aínda que non foi exactamente o que quería Arelas, por exemplo, era mellor ou tiña cousas que, unha vez que entrou a lei trans, a de Podemos e PSOE, non? Desmellorou. Por exemplo, en Galicia podíase as persoas menores, podías ir ao rexistro civil e mudar esa mención do sexo rexistral a unha crianza de 6 anos, 8 anos, 10 anos, menor de 12, que creo que é o que di a lei trans actual, a española, non? Isto fixo o PP. O día que isto se vota no Parlamento, Carme Adán acude ao Parlamento coa bandeira arcoíris e requírenlle que non a use, e ela usa e así. Pero, agora, non? Vendo agora, dis, o PP xa se reunira con Arelas e xa sabían o que iban votar, porque todos sabemos que isto que se fai no Parlamento é algo que se fai para nós. Pero os partidos chegan ali e saben o que van votar, non é que despois din os do PP, saiu Carme Adán ca bandeira arcoíris, vou votar a favor. Isto non funciona así, vale? Sempre tamén hai unha posta en escena e aí entras a estética da política, a veces é esta, non? Ao fin, BNG era o Partido Progresista e puxolle a bandeira que indica o progreso. Mais isto, o PP xa o tiña todo artellado. É como que o PP de Galicia anticipouse a algo que viña de fora, que estaba xa, non?
E noutros países funcionando, fíxoselle chegar e dixo, eu xa vou diante. Así o lin eu. No 2017, no 2016, o PP crea os protocolos que aínda están en vigor en educación que din que cando a crianza ten unha expresión de xénero que non corresponde ao sexo asignado ao nacer, xa naquel momento este era o texto, un texto sexista, é dicir, se o neno quere bonecas, quere unha saia, temos que abrir un protocolo, porque é moi probable que non sexa un neno. Esa nena, que sei, quere ser Spiderman, xogar ao fútbol e cortar o cabelo, temos que abrir un protocolo, porque ao mellor non é unha nena. Isto era do 2016. No 2017, que isto empeza a moverse un pouco máis, Olalla Rodil vai ao Parlamento ca bandeira trans, coloca no atril, a reivindicar os dereitos das persoas trans e fala, pois, iso, do dereito a ser, das crianzas, da protección. Un ano despois de que o PP xa se anticipase outra vez a isto que estaba chegando, que no Reino Unido estaba xa funcionando perfectamente, nos Estados Unidos. Claro, ti isto ves hoxe e dis, Olalla Rodil sabía destes protocolos, porque falamos do 2017. No 2018 houbo aquela especie de explosión do feminismo, non? No 2016 estaríamos de acordo con eses protocolos sexistas? Estarían de acordo. Que dicían basicamente que os nenos que xogan con bonecas non son nenos. Porque non, se o pensas hoxe, no 2018, aquel repunte era moi de... porque as nenas, as mulleres, era moi... como é o feminismo, non? Hai dous sexos e hai uns xéneros que se construen de arredor deses sexos e o xénero é opresor. E oprime as mulleres. Tamén oprime o neno que quere unha Nancy ou poñer unha saia. Se cuestionamos a súa identidade, e tamén o está oprimindo, pero, bueno. Aquí o feminismo, que ten moitos máis anos, non? E moita máis teoría sobre xénero, e que sempre recoñeceu o xénero como opresor, aquí o feminismo empezou a mover. Empezou a sair a idea de TERF, así. Eu estaba un pouco aínda fora destas órbitas, É isto que pasou. E, sobre todo, despois da pandemia, o BNG repunta, fala moito de progresismo, usa os símbolos, comézase a fusionar, non? O discurso queer co nacionalismo. O nacionalismo xa non se entende sin todo este asunto queer. Coma, que ademais é curioso, porque eu entendo que o nacionalismo xa se manexaba en marcos feministas, tamén en marcos LGBT, xa non era racista, xa, é dicir, non, tampouco non había que reiteralo. E claro, eu agora penso e digo, hostia, é que isto, pero é que o PP adiantouse anos ao BNG, pero fixo o estilo PP, ao calado. El viu vir e dixo, eu isto xa o teño arreglado. Non sei, é moi curioso, é para pensar. E despois estou eu, cando decido falar, finais do 22, que tempos, ou agora, cando falo de que o galeguismo, non? Que vamos mal e todo isto, e quero facer a de Bourdieu. Eu quero
nomear as cousas, como agora, describilas e nomealas para que entren ao discurso social. E eu creo que o consigo, porque o PP fixo unha campaña espectacular, para min políticamente brillante, e o BNG fixo unha campaña, acaba de sacar unha campaña moi guai tamén. E de repente dixo, aquilo que eles facían, agora que estou falando de Bourdieu, que era unha política de trincheiras, onde eu saio e disparo a ti, saes e tal, sí, que sería un campo morto, creo que o definiría así Bourdieu, non? Un campo morto, é dicir, é un campo onde xa non acontece o campo político, entre PP e BNG non acontece política, non hai política. Hai trincheiras, estamos a atacarnos. E non había, nos últimos anos, nada constructivo, nin de parte nun, nin do outro. Pero o PP, que fixo esta atrapallada de aquelo do fanzine que eu saquei, fixo un reel, buscádeo, porque eu non lle vou facer propaganda nin a un nin ao outro, eu vou no comentar como se estuveramos no bar. Un reel falando de non meter ideoloxías nas aulas, que é brillante. É brillante, de feito, digo eu, podería o ter feito eu. Eu faría esa campaña, cunha diferencia, que eu faría de corazón e coa ética que eu teño de que non debe haber ideoloxías nas aulas. O que pasa é que o PP agora vai a bombazo, botalle aos outros isto. E fai unha conexión moi guapa no reel, que é o BNG por medio da Ciga Ensino, cousa que é tan real que o BNG, ao non gobernar, para meter man á educación, porque sabemos que aí, efectivamente, é onde o idioma e a cultura chegan á sociedade, e ten a Ciga Ensino, ten o seu sindicato cas profesoras e profesores aí, e mestras e mestres, que, por certo, Ciga Ensino, se alguén da Ciga Ensino me ve, debíades quitar ese material que roza o delito. E se queredes facer algo polo BNG e polo nacionalismo, vos tedelo máis fácil co propio partido, porque o partido está moi pillado. Pero vos, pero isto fai no reel o PP dunha forma brillante. O reel é moi bo. Buscádeo aí, buscade o TikTok do PP, que o a terei subido. E o BNG, polo seu lado, sacou unha campaña que dixo eu, é que parece que fixen eu tamén, porque usa toda a linguaxe que eu estou usando, non? Coherencia, dignidade, acto simbólico, de que máis fala? De restauración histórica ou reparación histórica, que é mudar os apelidos polo apelido galego orixinal. E a ves, iso si é unha campaña nacionalista e galeguista. E que eles din, non é un acto simbólico, de feito, si é un acto simbólico. Non para a persoa pode ser un acto político, si? É un acto coherente, de ética. Eu son galeguista, eu quero reparar, pero de cara a fora si é un acto simbólico. E en Galicia a xente está mudando os seus apelidos polos orixinais en galego, porque queren restaurar a súa memoria. Cada persoa que fai isto fai unha restauración da súa memoria e das súas ancestras, non? Aquelas primeiras persoas que lles mudaron o apelido cando foron rexistrar, non? Un bebé que naceu, pero de cara a fora si é un acto simbólico fabuloso, ademais. Fabuloso. De repente eu tiven a sensación de que PP e BNG
sacaron cousas que son política. Agora, iso está moi ben, pero ten que haber precisamente coherencia e ten que estar, hai que soster isto sobre dunha estructura política e baseada na ética. Se ti és nacionalista, ti tes que empezar a quitar todo o que arrapañaches de fora, ese discurso yanqui, que primeiro foi o PP e dixo que están facendo os yanquis, eu xa o fago tamén. E logo foi o BNG e puxolle chapas e pins e bandeiras. Que isto é o que eu sinalo. Sí que é moi Bourdieu, porque eu nomeo isto para que entre ao discurso social. E ti, és unha ninguén, pero non és unha ninguén. Porque funciona, e Bourdieu tamén así o diría, non? A persoa que nomea e sinala eses campos, non? Como neste caso a política, coloca a idea aí e a idea comeza a funcionar dunha forma case arquetípica. A idea ten sentido, é coherente, describe realidades, como describo agora desde o 2014 a agora, hasta estas campañas, e daquela a idea opera. Rompes un marco simbólico que era estructural entre os dous, por iso eu dixen PP de BNG, plus, e o plus era para Cijansino, pro Nós Diario, que eu chamo o Vos, porque o meu non é, que ao final operaban, era un mesmo marco simbólico. Porque ti cando sinalas esas incoherencias, rómpelo. E Galicia, o mundo inteiro, pero eu o mundo inteiro xa non o vou nomear. Galicia precisa rachar o marco simbólico único onde PP e BNG operaron sobre das mesmas dinámicas desde puntos diferentes. Pero os dous levaban ao mesmo sitio. E volvo a recomendarlle a Cijansino que quite iso, que non espere que veña o PP dicir que non quere ideoloxías nas aulas, porque o que quere dicir é que non quere as que non lle sale a el da jaita gallega, vai querer outras. E así como o BNG vos ten aí de sindicato amigo para meter a man en educación, pois, home, rompede aí unha lanza que se di pola infancia, pola protección da infancia, e aí poderedes empezar a volver a chamarvos nacionalistas galegos. Aí, cando poñades por diante sobre todo a infancia, nas escolas a infancia. Porque levamos uns anos que mesmo a Cijansino parecía a sección femenina da Falanxe. Fixo a segregación por sexos con uns protocolos que lle dou o PP que meten medo, que son sexistas de todo, pero un sexismo novo. Fixestes a segregación por sexos, a según como era a criatura, parece medio afeminado, a mellor non é un neno. Esta que bruta é, seguro que non é unha nena. Foi o que fixestes, porque é exactamente o que di o protocolo que o PP redactou en 2014, en 2016, en 14 foi a lei. E nada máis.